Moi boas a todos e a todas, atopámonos no Concello de Lalín, no Pazo de Liñares, un pazo de finais do século XVII, polo que pasaron ilustres como Ramón Cabanillas, Otero Pedrallo e a propia Emilia Pardo Bazán, o que lle chamou o Palacio do Recordo. Tamén estivo Xoaquín Loriga, o noso aviador máis nacional, co que pode disfrutar unha sala exclusivamente para él, pero hoxe veño vos a falar do Museo do Xoguete, do que poderedes disfrutar de 4 salas onde atoparedes máis de 1000 pezas totalmente exclusivas e inéditas. Agardámosvos en Lalín, vide a visitar o noso concello e o noso Pazo de Liñares. Nos atopamos dentro do Pazo de Liñares no Museo Galego do Xoguete, colección A. Chaves. Unha colección de máis de 1000 pezas e que inicia unha andadura na planta baixa do propio Pazo. Nela atopámonos xa na sala introdutoria ao mundo do xogo xoguete, a infancia e tamén recollendo un abano de títeres e marionetas. No centro da sala podemos atopar unha vitrina dedicada por enteiro ao mundo do circo, donde atopamos pezas de hai 100 anos a pezas de hai 70 anos. Por exemplo, tamén temos curiosidades, como pode ser este oso e un mecanismo de movimiento do que moita xente lle chama a atención. Ou un simpático payaso da familia dos Jimmy facendo alardes de equilibrismo. Sen salir da sala, atopámonos con un guiño a un país veciño como é Portugal, unha vitrina e peana dedicada ao mundo das marionetas onde pode sobresalir un conxunto que chega de Francia de finais do século XIX e logo os proyectores de cine infantil. Na sala na que nos atopamos neste momento, danse a man dous mundos. O mundo do transporte e o mundo dos animais. Dentro do que é o mundo do transporte, facemos na colección unha parada singular moi importante na historia do noso país, como foi Loriga. Na mesma sala temos tamén un exemplar de folla de lata, un coche de carreiras. Cando se trata de coches de carreras é considerado o mellor coche de xoguete de folla de lata do mundo, como é o Bugatti de Pallá do ano 32. E atopámonos agora nunha sala onde comparten espacio o mundo da escola, o mundo das bonecas e un gran escaparate. Un gran escaparate onde teñen acollida centos de xoguetes, moitos deles comuns ata incluso 3 xeneracións, pai, neto e fillo. Xoguetes que van facer as delicias de todos e cada un dos visitantes ao Museo Galego do Xoguete no Pazo de Liñares.